Pois sí, o Campeonato Galego de Rally o que ten, que abrangue desde as fermosas costas do norte lucense ata a raya cos veciños de Portugal. E ali volvemos vivir as dúas caras dunha moeda. De esta, será normal que veñan novas xeracións e nos vayan jubilando, non? Vencedores provisionales. a esta. A segunda edición Rally Surdo Condado. E debe ser a suda do crego donde que andaba do crego oficial. Con todo, a sorte dos campións segue do lado de Verdomás. Levamos 5 carreiras con 3 primeiros e 2 segundos, co cal tampouco podemos esperar máis a estas alturas de temporada, non? Pasiño a pasiño, puntiño a puntiño, sai quen tamén empeza a collerlle o gusto a estar no podio. Mantuvémonos aí durante todo o día, sumando kilómetros, aprendendo cousas e cada vez un poquinho máis cómodo co Skoda. Así foi o Rally Surdo Condado, esa proba que ten un dos parques pechados máis históricos. Dentro desa espectacular fortaleza que parece o xoguete dos Playmobil de cando éramos nenos e botábamos horas de diversión, pero que ten historia e moita, porque data do século XI nas súas construcións orixinais. Os dous cocos do campeonato volveron facer das súas e a mecánica decidiu. O podio segue máis ou menos igual. Manuel Fernández volveu logo de 2 anos ausente e nin tan mal, cuarto. Ahora probado o pastel, que algo máis esta temporada, como vai ser a cousa? A partir de mañán pensámoslo, hoxe non vos podo prometer nada. E si a cara é o espello da alma, non era para menos. Abel Pampillón e José Laje foron quintos na casa cun vehículo que lles arrinca o sorriso. É a verdade que o coche mola un montón, é unha pasada. Eu sobrame coche, a verdade. Teño que ir collendo o truquiño, confiando nele, e a verdade que o coche é outro mundo. Pero o Surco tamén trouxe unha nova vitoria dos irmáns Iglesias que queren amarrar e ven a top 10. Este resultado non é moi bo, quédanos ainda moito que andar porque ven Adrián pisando moi fuerte, entonces para aguantalo temos ainda que correr moito. Tamén houbo Classic, con vitoria para Ismael Fernández e Bruno Alejandro Pérez. 65 segundos de penalización previa ao inicio do rally e nin con esas. Miguel Galloso e Carlos Guitián remontaron a diferenza e gañaron entre os Clio. Ourensán pide máis retos. Sí, podemos ir tranquilos ao Brao, temos aí uns bons puntos asegurados, pero bueno, non nos vamos despistar tampouco para as últimas carreiras, vamos seguir no noso ritmo, facendo o noso traballo igual que sempre, aprendendo. Nin AMF nin Orixe foron para os de sempre. Fran Pazos na primeira. A verdade é que merecémola, tanto eu como todo o meu equipo. E nada, quero lle dedicar a 3 estrellas que teño no ceo e pouco máis. Luis Miguel González na Orixe, que mira a ti, igual lle obriga a cambiar os plans. Pero en principio non era para seguir, pero bueno, despois deste resultado vamos a darlle unha volta e vamos pensarlo. Na casa, Pablo e Eloi Lorenzo non perderon a oportunidade de levarse a Dacia Sandero Volante FGA. A súa primeira vitoria do ano. Emocións a flor de pel. Pois dedico sobre todo a un familiar que ahora mesmo non está moi ben e, bueno, iso. E intensa a semana de Gabriel Gándara de gañar e perder ao mesmo tempo a Clio Trophy no Rías Baixas, a vencer aquí no Criterium Recalvi e con autoridade. De principio a fin nos hemos adaptado rapidísimo a la unidad, que es ex Regueira, una unidad muy buena, la verdad. Desde un primer momento nos lo hemos tomado bastante en serio, hemos intentado correr a tope, tanto por rivalidades personales como por ese pique tan sano que hay en la Copa y que da gusto correr contra 30 pilotos todos los fines de semana. Así foi o Surdo Condado, un rally que arrincou moi cedo pola fresca, no que subiu a temperatura e mesmo as ameazas de tormenta quixeron ser protagonistas na tarde. Xa cruzamos o ecuador do campeonato e tempo para as vacacións de verán. A volta será, como sempre, o xa histórico Rally de Ferrol.